Xurxo Martínez, que está aquí, pois nos vai dictar sucesivas datas, digamos que está ahora ata final de curso. Presento-vos con dúas palabras a Xurxo. Como os acabo de decir, é investigador, filólogo, licenciado en Filoloxía Galega, ten traballado pois para o Consello da Cultura Galega, está realizando a tese de doutoramento, penso que ainda estamos nesa fase, aquí na Universidade de Vigo, tamén colaborou en traballos de investigación e publicacións con a Universidade de Santiago. É unha persoa, eu creo que especializada fundamentalmente no século XIX en galego, non sei se me equivoco, con quen comparto algunhas cousas, ademais da formación, a nosa orixe no mesmo barrio vigués. Xurxo é unha persoa que eu coñecín o ano pasado nunha circunstancia semellante a esta, era que apreciei particularmente además a súa preparación, sobre todo a súa capacidade, a súa competencia, a súa capacidade pedagóxica e o seu bo criterio didáctico. Por iso, sí, pasade para adiante, por favor. Achegados para adiante, mellor, porque ides ver mellor. Hostia. Hai sitios por aquí, algún sitio hai por aí. Ben, pois nada. Decía, ademais, estaba dicindo que para min é un gran placer que volva a estar e que estea este ano grazas á colaboración do Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Vigo, pois porque realmente, como estaba dicindo, apreciei muitísimo a súa boa capacidade de comunicación e o seu bo criterio didáctico. Imos ter a ocasión de gozar da súa presenza ao longo deste curso, xa sin máis preámbulos, deixoulo ademais dicindo que, simplemente unha cousiña máis, que ademais dos seus traballos de investigación publicados, tanto algunha vez seguramente algún de vos atoparía algún de seus artigos no Faro, pero ademais tamén en revistas máis especializadas, como Clave de Ouro, como Urial. E ademais é tamén poeta, de maneira que non solamente ten un coñecemento sobre a materia como investigador, senón tamén con un coñecemento, digamos, que práctico. Vale, pois sin máis, quedamos nas túas mans, Xurxo. Bueno, despois de poñerme a este nivel, espero poder cumplir e que non defraudar. Dicía o escritor que ser poeta é algo máis que ser persoa, non? Entón eu prefiro ser redactor de versos e os poetas son os que ao longo de unha trayectoria literaria e vital poden acreditar a súa obra e a súa valía. Eu, como vos dicía o profesor, son especialista fundamentalmente no século XIX, na época do Rexurdimento e a relación con outros movimentos parecidos ao Rexurdimento, a Renesencia catalá, o Rexurdimento italiano, os procesos que suceden en Europa, etc. Neste caso, non vou falar da minha especialidade, teremos ocasión nas vindeiras jornadas, sino que nos imos centrar na relación que ten a lingua e a literatura galega coa auga. Dicía Álvaro Cunqueiro, que é un dos maiores creadores da literatura galega e universal, que Galicia é o país dos 10.000 ríos, porque seguro que todos vos, nos que teñades aldea, os que vivades incluso aquí en Vigo, ou cando vades de excursión, sempre atopades un río, un regato, unha fervenza, sempre, en calquera lugar, hai auga. Galicia é como unha especie de pantano, onde hai augas subterráneas constantemente, que xorden en fontes, que xorden en fervenzas, en cadoiros, etc. Por tanto, a presenza dos ríos, tamén do mar, do océano, da choiva, da neve, dicir, das manifestacións da auga están moi presentes na nosa cultura. Despois falarei dunha teoría da antropoloxía lingüística que explica como a presencia da auga produce nesa comunidade, neste caso na comunidade galega, unha expresión cultural moi abundante. É dicir, culturalmente producimos cultura relacionada coa auga porque a auga está moi presente nas nosas vidas. De acordo? Despois falaremos en relación á riqueza lexical. Vou tratar de explicarvos, por un lado, a relación da auga na creación culta, entendida a creación culta como creación escrita,
Pero, por outro lado, tamén quero facer ou reparar na importancia tamén da creación popular. Igualmente son creacións cultas, entendidas como creacións de persoas, creacións que proceden da imaginación, da capacidade intelectual das persoas. Digamos que sempre se define a creación culta como a que ven escrita e a creación popular a que se transmite oralmente. Pero ambas son necesarias para a supervivencia das culturas, das linguas, das tradicións e das cantigas, da memoria histórica, etc. Para empezar, vou vos poñer un vídeo, un tráiler dunha curtametraxe de Lois Patiño, que é un cineasta vigués, fillo de dous pintores bastante importantes, que pertencían á xeración Atlántida, que precisamente se caracterizaba por a importancia do Atlántico na súa obra, por o impacto da obra, máis que da obra, da magnitude do océano na súa creación pictórica, de Antón Patiño e Menchu Lamas, que son os pais de Lois. Este tráiler titúlase, a curta, titúlase Costa da Morte, está colleitando bastante éxito a nivel internacional. De feito, agora cando se inicia o vídeo e desverai os diferentes galardóns que está recibindo. É unha curtametraxe de carácter conceptual, en que se van poñendo así como imaxes estáticas sobre diferentes lugares ou diferentes cuestións relacionadas coa Costa da Morte, pero que de alguma maneira xa nos adentra un pouco na temática, na importancia, neste caso, do mar na vida e na cultura galega. Dese algo oscuro os vídeos, non se mira moi ben as imaxes, pero, bueno, máis ou menos trataríades dos percebeiros, saltando dunha rocha a outra, os barcos do mar aberto, o mar maior, que tamén se di, sorteando as ondas. Ben, o nacemento da lingua galega. Tedes máis ou menos unha idea de cando nace a lingua galega? Séculos... Tedes idea, pero concretar, non sei como. Pensades que o galego nace antes, por exemplo, que o castelán, que o francés, nace despois, nace na mesma época? Ben, pois nesa mesma época son os séculos 7, 8, 9, sobre o século 9 e 10, a conformación da lingua galega xa é casi completa, ou xa podemos falar propiamente de lingua galega.
A lingua galega é unha lingua romance, unha lingua románica, é dicir, procede do latín, igual que o francés, o castelán, o catalán, o francés, o italiano, etc. E o galego vaise constituir a partir da mestura dos povos que residen no noso territorio, para que nos fagamos unha idea da actual Galicia ou noroeste peninsular. Os celtas. Pouco sabemos da lingua dos celtas, pero os celtas que habitaron estas terras falaban unha lingua. Hai xente que di que a geada que escoitabades antes, desas mulleres pescantinas que iban polo mar, que a geada ten unha orixe celta. Nas linguas celtas, en irlandés, gaélico, en bretón, existen ese son. O que nos deixaron os celtas, do pouco que temos, é léxico. Por exemplo, palabras como rodaballo, o peixe. O rodaballo é unha palabra que se considera de orixe celta. Cadoiro, que é unha forma de chamar as fervenzas, tamén din que é de orixe celta. E logo, sobre todo, deixáronnos moitos nomes dos ríos, de acordo? O río Sá, por exemplo. Sá ten unha procedencia, unha orixe da cultura celta. Despois viñeron os povos chamados bárbaros, bueno, máis que discutir que se chamen bárbaros, digamos que eran os povos que venían do norte, os suevos primeiro e despois os visigodos. Esa mestura dos povos centroeuropeos, os celtas e do latín o forman a lingua galega. Posteriormente, o portugués, nas súas distintas evolucións, será unha rama, digámoslo, escindida do galego. Aquí vedes na imaxe algúns dos textos da prosa medieval galega, a máis famosa nestes días, ou xa vai un ano, 2 anos, é a do medio, Historia Turpini, saberes cal é, que fai referencia. Bueno, se vos digo un electricista que levou un libro da Catedral de Santiago, pois, bueno, este libro tiña metido ali nun caixón, bueno, un caixón, unha caixa de cartón no seu garaxe. Este é o Códice Calistino, manual e artesanal, todo o que vedes. A letra, os dibuxos, as miniaturas, etc. A Crónica Xeral de España, aí tedes tamén exemplos. O texto da esquerda é o Foro de Castro Caldelas. É o texto original que temos máis antigo da lingua galega, do inicios do século XIII. É o original máis antigo. O texto máis antigo do que temos constancia, aínda que é unha copia posterior, é de finais do século XII, de 1191, por aí. Ben, a expresión culta, a literatura. E a literatura na Idade Media expresouse a través fundamentalmente da lírica medieval, que sí que tedes estudiado, verdad? Algo sí que tedes estudiado a lírica medieval. Tedes os músicos, os seus instrumentos tradicionais, a zanfona, as gaitas, tedes un exemplo de como sería un pouco a escenografía das cantigas. Trovadores de Vigo importantes, sabedes, relacionados con Vigo, un seguro que sabedes, ata ten nome un viño. Martín Codax, Xoán de Cangas e Mendiños son os tres trovadores que de alguma maneira representan a toda a lírica medieval que tiveron un día das letras galegas. Na obra de Martín Codax, por exemplo, a presenza do mar é fundamental, tamén a de Xoán de Cangas e tamén na de Mendiño. O mar, de alguma maneira, nas cantigas de amigo de Martín Codax, provocan esa soidade da namorada que está esperando a que chegue o seu amigo, por iso está esperando por él, ansiosa de que chegue, de que veña ben, de que non a deixe, digamos, na incerteza. O mar, por tanto, e a auga son, neste caso, un elemento de soidade, un elemento de distancia, un elemento tamén de reflexión, de recollemento, etc. O que imos escoitar agora é unha versión da única cantiga que temos de Mendiño. Din que é unha das mellores composicións de todo o corpus lírico medieval galego medieval, galego portugués, como queira chamar. Sería medio na ermida de San Simón. O que ides escoitar é unha recreación de como se supón que debía ser a música desta cantiga. Como sabedes, das cantigas medievais, da enorme cantidad de cantigas medievais que temos, apenas un 5%, un 10% teñen a notación musical de época. Por tanto, as de Martín Codax podemos escoitar como era a música hai 700 anos, 800 anos en Galicia. Neste caso é unha recreación dunha cantante de orixe polaca, Paula Sereminska, é unha Paulina Sereminska,
é unha cantante de orixe polaca. Ás veces temos a sensación de que Galicia e o galego está aquí, nos falamos, ou sabemos dos nosos avós ou das nosas avós que o falan e estamos moi curruncho na fin do mundo, en Fisterra. E cando saímos por aí adiante e descubrimos que nos centros de estudios, universidades europeas de Francia, de París, ou en Londres, ou en San Petersburgo, ou en Estocolmo, etc., hai xente que estudia galego, parece que temos unha percepción máis positiva do idioma, máis positiva da cultura, porque hai xente que sí que se interesa pola nosa cultura, e nos que a temos aquí ao lado, moitas veces parece que a deixamos, bueno, é andar por casa. Este é un exemplo de unha cantante polaca en Varsovia, en Cracovia, hai centros de estudios galegos que se dedican a traballar sobre a cultura galega e fan traducción de autores galegos ao polaco, por exemplo, a obra de Rosalía de Castro, que fundamentalmente a que máis se traballa a nivel da traducción mundial. Pois imos escoitar, como digo, unha recreación. Seguramente fose moi parecida a como debía soar na Idade Media, pero, como insisto, non é unha música original de época. Das cortes, dos monarcas, das clases da nobreza, etc. Temos, por tanto, a creación que dixemos antes escrita, a creación culta, as cantigas medievais, a prosa medieval galega. E agora tenemos que atender tamén a produción popular. Aquí tedes, na imaxe de arriba a esquerda, a mulleres na seitura, tedes a man dereita artesáns que están facendo zocos para calzar, tedes abaixo a dereita os ferreiros que facían as fouces, que facían os achos, as eixadas, e a esquerda tedes unha imaxe de Vigo, do Berbés de Vigo, cos mariñeiros preparándose ou ben para partir ou arranxando as redes, ou que fose. Esta masa de xente que non teñen nome, que son anónimos, que forman esa, se pode chamar, pobo, comunidade, etc., son fundamentais para a creación de léxico e para o sostemento e a previvencia do galego como lingua. Tamén nas creacións de lendas, de cantigas, de memorias de sucesos que acontecen. Como sabedes, o galego entra nunha etapa, despois do esplendor medieval, nunha época de ocaso, de descendencia, son os séculos escuros. Foi precisamente esta xente, os nosos devanceiros e devanceiras, que de alguma maneira sosteñen a cultura. Non solamente a lingua, porque moitas veces explícanos, non? O galego vive gracias a que a xente fala, pero tamén a cultura, porque os sucesos históricos, as tradicións, as lendas, todo vive gracias a este tipo de persoas que non teñen nome, pero que producen cultura. Por tanto, tamén debemos considerala como produción culta. Antes, no inicio da conferencia, falábamos dunha teoría da antropoloxía lingüística. Hai unha teoría que se chama, exactamente non quero enseñarvos, a teoría do foco cultural. É a teoría do foco cultural. Non sei se será mellor que isto. Agora? Sí, debe ser o micro. Sí, cuidado aí. Do foco cultural, antropoloxía lingüística, desenvolta fundamentalmente por estudiosos norteamericanos de Estados Unidos. Un deles, Roger Bell, explica que os povos reproducen ou producen cultura nunha cantidade maior segundo a súa relación co medio. Explico da seguinte maneira. El estudia o caso dos esquimós. Os esquimós teñen para referirse á neve moitas palabras. Neve miúda, neve grosa, se a neve cae en inverno, se cae no verán, se cae dun sitio, cae do outro. Os beduínos, para referirse á area, teñen moitas palabras e moitas formas de facelo. E os galegos temos as formas de facelo coa auga.
Sí, sí, debe ser. Bueno, esta riqueza léxica, sí, esta riqueza léxica, como nos explicaba da antropoloxía lingüística, o que nos está dicindo é que a presenza da auga na cultura galega ten a súa importancia, e esa importancia reprodúcese, por exemplo, nas formas de referirse a choiva. Aquí tedes un exemplo, hai moitas máis palabras, moitas máis variantes de como nos podemos referir a choiva nas súas diferentes manifestacións. Sarabiar, orballo, chuviscar, coalla, rasío, zarzallar, nevar, marmallar debe ser o que pon aí, chovisca, hai cercellar, hai nevar, folerpas, hai moitas máis palabras. Isto que di na antropoloxía lingüística é que a auga ten unha relevancia no léxico, por lo tanto ten unha relevancia tamén na cultura, que se vai expresar posteriormente na literatura. Esta xente popular, esas mulleres labregas, os foqueiros, os mariñeiros, son os que tamén manteñen vivo, como os decía, as lendas. Este cadro é de Urbano Lugrís, non sei se vos soará, un pintor surrealista, viviu aquí en Vigo, morreu en Vigo, foi un dos grandes pintores, non somente de aquí de Galicia, sino tamén a nivel estatal e a nivel europeo. Un tipo tamén xenial, en canto a súa produción pictórica. Este é un exemplo dos lumes de San Telmo. Os lumes de San Telmo son un fenómeno que se dá, un fenómeno atmosférico que se dá nos barcos. O que sucede, eu non son especialista nesa temática, pero o que se explica é que nos mastros e nos lugares máis altos dos barcos, cando se produce unha determinada situación, aparecen como pequenos lumes sobre os propios mastros. Os mariñeiros fan unha dupla interpretación, unha lenda, crean unha lenda. Pode ser unha parte positiva en que os lumes de San Telmo, o santo, están advertindo de que vai suceder algo malo, algo peligroso. E, por lo tanto, os mariñeiros teñen que estar alerta. Isto non sei se é un aviso para máis abajo. A ver se está quieto. Nos lumes de San Telmo, entón, por un lado, os mariñeiros poden interpretar como un aviso de que vai suceder algo malo, por lo tanto, teñen que estar en alerta, ou tamén pode ser algo negativo de que en sí mesmo a treboada se achegou. As interpretacións son variadas, sempre teñen unha lectura positiva e unha lectura negativa segundo as experiencias das persoas, neste caso dos mariñeiros. Os lumes de San Telmo, por lo tanto, unha lenda. San Telmo está na igrexa de Bouzas. Se un día acudides ali, vedes a figura do santo, que ten un barco na man, e creo que ten unha candea, un cirio na outra. É o patrón dos mariñeiros, o protector dos mariñeiros. E logo tamén está esta lenda da Marusaina, non sei se recoñecedes esta vila. Tedes idea de onde é? Non. E a festa da Marusaina non vos soa? Nos estamos moi ao sur, entón isto non é coñecido. Pero a xente que vive de Lugo cara arriba, a festa da Marusaina é unha das máis célebres de toda a Mariña lucense. Esa vila que vedes ali é San Cibrao, arriba de todo no mar Cantábrico. E a festa da Marusaina, vedes aquí a man esquerda, van vestidos cos traxes tradicionais das pescantinas e dos mariñeiros. Como toda boa festa, acabou, digamos, degenerando nunha festa de mocidade, en pleno agosto, e é unha das festas máis soadas, ou máis célebres, como digo, da Mariña lucense. Aquí fai referencia a Marusaina, pois a outra lenda, que ten o seu carácter, o seu lado positivo ou negativo. A Marusaina era unha serea, tedes ali a estatua, que está ali en San Cibrao, a man dereita. As sereas, como sabedes, metade peixe, metade mulleres. Vivían nun pazo subacuático, e por riba, cando baixaba a marea, os cons das rochas emerxían e, por tanto, os barcos podían encallar, podían ir a pique, ter unha traxedia. A versión positiva conta que a Marusaina saía
do seu pazo subacuático e tocaba unha bugina, unha cuncha destas, como fan os vikingos, e avisaba os mariñeiros para que non se achegasen. E polo outro hai un lado negativo que ten relación en parte con lendas de todas as culturas europeas, neste caso remontase a Odisea de Homero, que é cando as sereas chaman para que se produza o accidente. Na festa da Marusaina recrean todo isto, non? Entón a xente do pobo colle a figura da Marusaina, monta unha figura e levan ali, fanlle un suizo e declaran a culpable, entón queimana, e se a declaran inocente, entón perdónlle a vida. Son lendas, San Telmo, a Marusaina, relacionadas co mar e de produción popular. Moitas veces estas lendas son despois escritas polos autores galegos. Son, digamos, recreadas polo intelecto, pola creación literaria dos escritores galegos. Volvemos á tradición literaria. Aurelio Aguirre, que este home que tedes aí, foi, se cadra, o mellor representante do romanticismo galego. Para o romanticismo, o mar ten unha especial importancia. Lord Byron, que foi un dos grandes poetas do romanticismo europeo, ten moitos cantos ao mar, porque o mar representa a inmensidade e a inmensidade da liberdade das persoas e a absoluta individualidade da relación, da compenetración da auga, da inmensidade dun océano coa persoa, a relación coa paisaxe, etc. Bueno, na obra de Aguirre, o mar, o océano, está presente a partir da súa estancia en Vigo. En 1857 é aquí convidado, descubre o mar, lévalo pola ría de Vigo e el fai moitos poemas nas propias ribeira do Berbés. Un dos poemas que ele escribe, moi coñecido no seu entón, é El murmullo de las olas. Un escritor en castelán, e somos únicamente un poema en galego. A súa evolución tería que dar un poeta en galego como Rosalía, como Eduardo Pondal, como Curres Enríquez, etc. Pero tristemente morreu nun accidente no mar da Coruña, en San Amaro. El murmullo de las olas, un poema, como os digo, moi coñecido, a xente aprendía de memoria. Aguirre é unha poeta que aínda hoxe en Compostela, un poeta compostelano, hai xente que sabe os seus poemas de memoria, ou sabe algúns versos de memoria. O seu sartego, onde está enterrado, sempre hai algunha flor ou algo, sempre hai xente que de xeración en xeración, desde 1858, que foi cando morrer, sempre hai xente que tratou de cuidalo e de manter viva a súa memoria. Pois El murmullo de las olas, como vos digo, foi un poema moi recitado, moi coñecido, e seguramente aprendido de memoria por Rosalía de Castro. Tedes unha imaxe de Rosalía distintas habituais, pero é Rosalía de Castro. Esa influencia del murmullo de las olas está no poema Negra Sombra, que é un dos grandes poemas de Rosalía, e lo ten que estudiar seguramente en literatura galega e comprendelo, e bueno, se vamos a dar máis conferencias tamén vais a ir de novo e falaremos un pouco máis sobre ele. De alguma maneira, a Negra Sombra de Rosalía, o seu poema, é en certas partes unha traducción directa del murmullo de las olas de Aurelio Aguirre. Rosalía de Castro sentiu bastante devoción por Aguirre, coñecéronse, foron amigos, hai a tese de que foron amantes, ou que a Rosalía estaba enamorada de Aguirre, pero bueno, isto son crónicas rosas de época. Non se sabe. O que sí sabemos é que a Negra Sombra ten versos que son exactos, traduccións exactas do castelano galego del murmullo de las olas. E ese poema tan importante na súa época foi escrito aquí en Vigo por Aurelio Aguirre. Soavos, non está estado. Pero sabes quen é? Sí, non? Xa o pon aí, que é Verne, pero supoño que cando pasedes por o náutico eses días de paseos ao lado dos barcos veredes que está aí. Verne, creo que despois de Agatha de Agatha Christie, creo que é o autor máis traducido da literatura mundial. E esta obra, 20.000 leguas de viaxe submarino, ou sobre o mar, da igual, como te queras traducir, é unha das obras máis traducidas da literatura universal. Sabedes que ten de particular, non? Sabedes por que lle fan esta estatua a Verne, en Vigo? Por? Porque pasan por aquí, por Vigo.
porque un capítulo desta obra, de 20.000 leguas submarinas, está dedicada á Bahía de Vigo e ao tesouro de Rande, ese suposto tesouro que hai, que ben nos faría que aparecese agora. Pero hai unha lenda tamén de que a batalla de Rande quedaron ali tirados os tesouros, entón Verne, cando pasa por Vigo, camiño de Lisboa, coñece a cidade, queda encantado da cidade, de feito ele escribe nun diario todo o que vai visitando na cidade, vai a Reconquista, vai a procesión do Cristo da Victoria, toma bastantes anotacións de Vigo. E escribe esta lenda, recolle esta lenda dos tesouros de Rande na súa obra 20.000 leguas dese submarino. Como os digo, é unha das obras máis internacionais, máis traducidas, e por tanto Vigo e a Bahía de Vigo están presentes. Hai un libro, se vos interesa, a historia de Verne en Vigo, de Eduardo Roland, que se titula Verne en la Bahía del Tesoro, e relata esa estancia do escritor en nosa cidade. Pasamos agora a unha mestura, un exemplo da creación popular que se traslada á creación literaria. Esta é a ponte do Pasatempo, o río que pasa por aí, o río Balañadares, en Mondoñedo. No século XV, despois dunhas grandes guerras que hai en Galicia, a revolta dos irmandiños, despois chegaron os reis católicos, o enfrontamento entre a nobreza galega e os reis católicos, montase unha gran pelea e hai uns combates, unhas guerras constantes. A finais do século XV, a política dos reis católicos trataban, digamos, de impoñer a paz no reino de Galicia a partir da centralización, de ter maior control sobre a nobreza galega e que a nobreza galega tivese máis dependencia, por exemplo, da xustiza. Pois a xustiza, en vez de estar en Santiago, traslada a Zamora, para ter, digamos, maior control sobre a nobreza. Hai nobres que se negan a acatar esas ordes. Un deles foi o mariscal Pardo de Cela. O mariscal Pardo de Cela, ali tamén no norte de Lugo, na Mariña, vivía en dos castelos. O de abaixo, en Alfoz, son os restos da Torre do Homenaxe, logo tiña a súa muralla, etc. E logo nesa montaña con esas rochas, aí arriba de todo estaba o castelo da Frouxeira. Ali foi onde o mariscal se enfronta, digamos, ás tropas dos reis católicos e decide manter unha guerra e un combate durante bastantes meses. É unha fortaleza, hoxe nada máis se quedan os restos do que eran as bases. Foi absolutamente derruída. Se algunha vez tedes ocasión, subías ata a Frouxeira, e o que ides ver son os lugares onde estaban as traves, onde se colocaban as paredes, os tabiques, etc. Pero o que é a propia construcción non queda absolutamente nada, foi derruída, porque representou de alguma maneira un símbolo que logo, os membros da xeración nós e autores posteriores recrearían como unha especie de resistencia do nacionalismo, etc., fronte á política dos reis católicos. Pardo de Cela resiste nesta montaña, neste castelo, da Frouxeira, ata que é traizoado unha serie de servos que abren as portas ás tropas dos reis católicos, entran, entón ele ten que escapar, agóchase no castelo de Alfoz e abaixo delatado por outro traidor, neste caso creo que era unha muller, unha traidora, e entón deténeno e fanlle un suizo. Nese suizo o que se decide é unha pena de morte, cortarle a cabeza directamente. Pero a familia de Pardo de Cela era familiar da reiña Isabel Católica, é dicir, eran familiares. Entón tratan de intermediar ou de mediar para pedirlle clemencia e que lle perdonen a vida. Efectivamente, a reiña Isabel Católica decide finalmente perdonalo. Nesa ponte que mirábamos antes, na ponte do Pasatempo, chega o mensaxeiro coa orde de que se lle perdoa a vida ao mariscal Pardo de Cela. E chámase a ponte do Pasatempo porque xusto cando chega o mensaxeiro había uns curas, uns cregos, que estaban moi enfrontados co poder que tiña o mariscal Pardo de Cela e deciden entreter o mensaxeiro. Por iso se chama a ponte do Pasatempo, porque o tempo pasa e sigue pasando. Tamén ten a súa relación toda esta figura da ponte, o río como paso da cara á morte. Finalmente, o mensaxeiro non chega a tempo, o mariscal Pardo de Cela é executado na propia praza da Catedral de Mondoñedo, está enterrado ali en Sartego, se des un día a Catedral de Mondoñedo, situados preto do altar, que no lado dereito está a tumba do mariscal Pardo de Cela. Todo isto que sucedeu creou unha lenda. Hai cousas reais,
a morte do mariscal, a traición dos seus servos, etc. E logo hai unha parte de imaginación, en canto o valor do mariscal, a fortaleza, a heroicidade, etc. E créase este texto, O pranto da Frouxeira. É un dos primeiros textos que conservamos en galego despois da lírica medieval, século XVI. Posteriormente, toda esa lenda trasluce na literatura, por exemplo, de Manuel Leiras Pulpeiro, un escritor, poeta de finais do século XIX, aos Prudereras. Escribiu varios poemas dedicados á Frouxeira, un moi coñecido este, que a Peta Botano. E posteriormente chegará a obra O Mariscal, do século XX, de Antón Viarponte e de Ramón Cabanillas. Non sei se vos soan máis estes autores. Sí, Cabanillas soa bastante, vou ter que estudiar. O Mariscal recrea toda a lenda do que estábamos falando, pero ten unha singularidade. No ano 1929, creo que se chama Eduardo Losada, Eduardo Rodríguez Losada, no ano 1929, ponlle música e vai ser representado como unha ópera no ano 1929. É a primeira vez que se representa unha ópera en lingua galega e fíxose aquí en Vigo, no antigo teatro da Rosalía de Castro. Por lo tanto, o Mariscal, isto é como foi unha lenda popular, pasa despois a creación literaria e incluso chega a convertirse nunha ópera. 1929, cando se produce esa representación operística, e tristemente ata o ano 2010 non se volveu a representar. E dende o ano 2010 estamos esperando pola terceira representación. Manuel Antonio, sódagos. Bueno, Manuel Antonio é o gran poeta do mar. Viviu aquí en Vigo, no Paseo de Alfonso número 15, onde estudiou náutica. Manuel Antonio, como sabedes, foi un home bastante rebelde, un mozo que morreu dun novo, unha flor da vida, con 30 anos, e foi o gran representante das vanguardas galegas, do creacionismo, e do ter que estudiar con máis detalle, etc. A súa obra máis importante é De 4 a 4. De 4 a 4 foi referencia ás quendas que se facían para vixiar os barcos. De 4 a 4. Cada 4 horas alguén subía os mastos, e poñese na proa do barco e vixiaba que todo estuvese correcto. A obra de Manuel Antonio, a vanguardas, digamos que se sitúa no que se denomina o creacionismo, pero cunha serie de elementos que determinan ou que singularizan a obra de Manuel Antonio con respecto ás tendencias creacionistas europeas. Cales son eses elementos? Pois, por exemplo, a forte presenza do mar e do léxico relacionado co mar. Xa vos digo que ides ter que estudialo con máis detalle, fundamentalmente esta obra de 4 a 4. Ahora imos ver un vídeo dun dos especialistas, Manuel Antonio, editor da súa obra completa, Xosé Luis Aseitos, que nos fala de alguna cuestión do poeta e das vanguardas. Bueno, Manuel Antonio é un escritor revolucionario, tendo en conta que levou o seu espírito revolucionario justamente á escrita, non? É un escritor revolucionario nese sentido. Probablemente o definira moi ben unha nota necrolóxica Blanco Torres, no ano 1930, cando le chamou venador de horizontes, escrutador de rutas desconhecidas. Creo que Manuel Antonio, ainda que lle chaman poeta mariñeiro, mariñeiro que vai por rutas coñecidas, que vai sabendo por onde tenta as augas, ele adentrouse no lugar máis desconhecido e ignoto, ca ferramenta que mellor nos define que é a lingua galega. Por eso, eu sempre digo que nos legou, nos ampliou enormemente os nosos horizontes, que nos legou unha terra desconhecida e ca ferramenta que mellor nos define que é a lingua galega. Decía Xeitos que era un poeta rebelde, tan rebelde que cando se produce a Primeira Guerra Mundial trata de ir con uns amigos a loitar contra a Alemanha e contra o imperialismo alemán, e é detido na fronteira con Francia e pasa un tempo na cadea. Na Revolución Rusa tamén trata de ir a Rusia para combater ao lado dos revolucionarios, etc. Tuvo sempre unha vida moi axitada e foi unha das persoas en canto a influencia na historia da literatura máis relevantes. A súa sombra chega ata escritores dos nosos días, Ferrín, o escritor
antigo expresidente da Real Academia Galega, en moitas cousas é moi devedor de Manuel Antonio e moitos outros poetas actuais e escritores. Staffan Morling é un antropólogo sueco. Nos anos 60, finais dos anos 60, inicios dos 70, chega a Galicia, a illa de Ons, e dedícase a estudiar a vida dos mariñeiros e a vida no mar, nesta illa atlántica. Desa estancia son resultados das obras Lanchas e Dornas e as embarcacións tradicionais de Galicia. Trouxevos esta breve comentario a Staffan Morling por o que vos dicía tamén respecto da cantante polaca. A importancia que en outros lugares, neste caso no sueco, que fai un sueco nas illas de Ons, finais dos anos 60, 70, interesándose por a antropoloxía galega. Quedou aquí a vivir, produciu a súa obra, fixo, digamos, de embaixador da cultura galega por Europa, etc. De alguma maneira, isto que nos permite darlle maior importancia e ter maior interese por as cousas propias. Imos escutar agora o propio Staffan Morling, un vídeo en que recrea o que fala da súa chegada a illa de Ons e da impresión que lle causou. La isla de Ons, como se encuentra a 7 millas náuticas de la capital municipal, desarrolló una cultura propia. Y la insularidad de la isla delimitaba esta cultura y la hacía idónea para un estudio y un análisis antropológicos. La isla era un paisaje humanizado. La casa tradicional de la isla tenía la pared de atrás metida en la pendiente, una suave pendiente de las colinas de la isla. Y la casa parecía que se agachaba. La casa parecía pensada y ideada para resistir la fuerza, la furia de los temporales atlánticos. Por eso era una arquitectura frágil. Y cómo era funcional, cómo había nacido de ese paisaje, para ese paisaje, era una cultura hermosa. Además que estaba hecha con los propios materiales de la isla. También formaban parte de cada casa sus apéndices, sus construcciones artísticas. Todo era una parte de ese paisaje que no se puede perder. La vida en la isla hacía a uno sentir unas proporciones, su pequeñez, la pequeñez de uno, mi pequeñez, ante la enorme cúpula del firmamento en la isla, esa cúpula del cielo. Era sano estar en la isla, porque uno se daba cuenta de que uno mismo en este mundo es muy rico. Pues este Staffan Morling, interesado na antropoloxía das illas Ons, e se cadra o exemplo máis importante dun escritor interesado, un escritor de fora de Galicia interesado na cultura galega foi Federico García Lorca, que tedes na imaxe. Sabedes quen é Lorca, non? Son os grandes poetas da literatura en lingua castelá, fusilado no ano 36, importante tanto na súa obra poética como na súa obra teatral. Pois ben, Lorca visita Galicia, creo que inicio dos anos 30, no 31, creo, 31, con a súa compañía La Barraca, e queda aprendido de Galicia. De feito, el mesmo nunha entrevista declara: me sentí poeta gallego e unha imperiosa necesidade de hacer versos. Su cantar me obligó a estudiar a Galicia e su dialecto o idioma. Lorca empezou a estudiar galego e a aprender palabras galegos para compoñer 6 poemas en lingua galega. É autor de 6 poemas en lingua galega. O que máis impresionou a Lorca, ou unhas cousas que máis lle provocaron un impacto, foi a choiva. Moitos destes 6 poemas galegos, 2 ou 3, a presenza da choiva percíbese, está descrita.
Un dos seus poemas máis coñecidos é Madrigal da cidade de Compostela, a cidade de Santiago. Foi musicado, e vamos escutar agora, de feito, bueno, de fondo, porque ainda tardaron a arrancar. Foi a impresión que lle causou a imaxe da Catedral de Santiago de Compostela. A imaxe da Catedral de Santiago de Compostela, coa choiva, esta choiva mansa, esta choiva cansa de Santiago, que parece que non molla, pero que te está calando no corpo, e ver como a catedral, o seu granito, vai sendo traballada coas gotas, non? Porque cada gota que cae do ceo, de alguma maneira, está limpando as rochas, está configurando a propia catedral. Lorca queda prendido desta imaxe e escribe este poema que está musicado ahora por Luar Malubre. Os poemas, estes 6 poemas en galego de Lorca, foron escritos por él, pero contou coa colaboración de dous escritores tamén galegos. Un era Ernesto Guerra Lacal, que foi, despois da guerra, exiliouse en Estados Unidos, e foi un catedrático da Universidade de Estados Unidos, literatura moi importante, e outro foi este home que é Eduardo Blanco Amor. Soamos a película da Asmorga estes días, alguén foi a mirar? A bella, antiga. Bueno, se tedes ocasión de ver a versión actual, yo creo que merece a pena. Aparte é bastante fiel á obra, así que se queredes saltaros a lectura do libro, ou non ledes o libro, polo menos tedes ocasión de ir a ver a película, porque seguro que vos vai enganchar para ler a obra. Blanco Amor foi un escritor galego, exiliado tamén, en Argentina, unha figura moi controvertida dentro da historia da literatura galega. Viviu un pouco a marxe, digamos, dos centros culturais ou dos centros de poder de cultura de Galicia. Unha das causas desa certa marxinación que viviu Blanco Amor foi a súa homosexualidade. O seu carácter de homosexual provocou, digamos, un certo rexeitamento por parte de algúns intelectuales da Galicia de mediados do século XX. Ata tal punto, había esa distancia de Blanco Amor cos centros culturais de Galicia, que nun premio, no premio naquele entón mellor dotado económicamente, o premio da Casa Galicia de Bos Aires, el presenta a súa obra Xente ao Lonxe, que é unha obra meritoria de gañar. Cando se percibe, ou cando o xurado se decata de que o escritor é Eduardo Blanco Amor, parece que optan por outra obra, que foi a de Xoana Torres, Adiós María. É unha anécdota desa figura de Eduardo Blanco Amor marxinada, que non gustaba, que era un pouco molesta para certos elementos do centro núcleo cultural de Galicia. A propia obra da Asmorga é unha obra que rompe unha tradición da cultura galega. Os contos, os relatos, as prosa en galego normalmente céntrase no mundo rural, que Galicia é fundamentalmente rural. A obra da Asmorga céntrase no mundo da cidade, de Aulia, que é Ourense, e no mundo marxinal, nos mundos periféricos da cidade. Non se centra nas zonas céntricas, nos grandes edificios, non. É un mundo de tabernas, é un mundo de postíbulos, é un mundo en que se asaltan os pazos, en que se queima un pazo, en que aparece a cuestión da homosexualidade tamén. Na película está ben recollida esta cuestión. Unha obra que cambia e que marca un corte na tradición da prosa en galego.
Nesta obra, na Asmorga, hai un elemento que percorre de principio a fin a historia, e é a choiva. Está constantemente chovendo, e esa choiva é como unha especie de predicción de algo malo, porque esa historia non pode acabar ben. Non pode acabar ben, primeiro porque é unha Asmorga, entón hai un desfase de alcohol e de trangalladas, en fin, van de prostíbulo en prostíbulo todo o día, e en cada prostíbulo e en cada taberna a beber e andar con mulleres, todo constante, pero sempre que salen lugares acompaña a choiva, e a choiva é un elemento que, digamos, determina o que nos anuncia un final tráxico. Camilo José Cela, que seguro que vos soa, foi o Premio Nobel de Literatura, ten unha obra, Mazurca para dos muertos, escribiu en castelano, fundamentalmente. Todo escribiu en castelano, das algúns artigos e conferencias en galego. Pois Camilo José Cela colle precisamente ese elemento da auga, da choiva, tamén como un elemento tráxico que anuncia unha tragedia para esta obra, para Mazurca para dos muertos. Logo temos a figura de Bernardino Graña, un poeta de Cangas do Morrazo, aínda vive, foi un dos impulsores e primeiro presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega, formou parte do grupo Brais Pinto, todo isto cando chegue o momento de estudiar Édalo, e é un poeta moi relacionado coa ría de Vigo. Obras coñecidas como Profecía do Mar, Non beso Vigo nin Cangas, etc., recrean todo a vida dos mariñeiros, a tasca dos mariñeiros, a vida no mar, na praia, etc. Por outro lado, temos o que se denomina o Batallón Literario da Costa da Morte. Un dos seus representantes é este escritor, este poeta, Rafa Villar, xunto ao seu irmán Vido Villar, María Lado, Marilar Alexandre, é dicir, un grupo de escritores que nacen na Costa da Morte e que se centran fundamentalmente na súa temática tamén sobre a vida do mar. Son poetas todos actuais. E por último temos, penúltimo, Antón Avilés de Taramancos. Para o meu gusto, creo que un dos poetas máis brillantes da segunda metade do século XX, en que un home nacido en Taramancos, que é unha parroquia en Noia, moi relacionado co mundo de novo do mar, marchou a Colombia, xa na dictadura, e ali fixo un libro que se titula Cantos Caucanos, que é considerado un dos grandes libros da poesía galega. De feito, estuvo, digamos, entre os candidatos a recibir o Premio Nacional de Poesía a nivel español, e tiene unha obra escrita en galego. Este home que ves aquí era un taberneiro, era un home, digamos, de extracto popular, fillo de mariñeiros, vivía de taberneiro, foi concelleiro de Cultura posteriormente, etc. Pero a súa creación literaria e a súa obra fan unhas figuras como escritor máis importantes da literatura contemporánea. E por último temos a Xurxo Souto, non sei se vos soa alguén, non vos soa vos o rock bravú, a xeración bravú, non, a música do rock bravú, nada. Diplomáticos de Monte Alto, tampouco. Nada, non vos soa. Xabarín Club sí que vos soa. Pois cando empezou Xabarín Club había unha época no inicio de Xabarín Club en que a maioría das cancións que se reproducían no programa eran de grupos que pertencían ao chamado rock bravú, o rock en lingua galega, e un dos máximos representantes do rock bravú era o grupo Os Diplomáticos de Monte Alto, e o seu cantante e o seu autor das composicións era este home Xurxo Souto, xornalista, escritor, músico, dinamizador cultural, activista, un home que está en todas as batallas a prol da cultura. El da Coruña, escribiu varios libros relacionados cos contos marítimos da Coruña, acaba de publicar, creo que o ano pasado, o libro Contos do Mar de Irlanda, recolleu moitas lendas e tradicións populares de mariñeiros, cos que se reunía, grabamos, facía entrevistas, e moitas desas recreacións, desas historias que contaban os mariñeiros serviron a él para facer as cancións. Os Diplomáticos de Monte Alto, onde que non vos soe, pero bueno, na miña época era un dos grupos que máis sonaba da música galega e que tuvo moito éxito. Acabamos un pouco con el a conferencia escutando unha das cancións. Neste caso está cantada a música e a letra de Xurxo Souto, a música dos Diplomáticos de Monte Alto,
e canta Mercedes Peón, que non vos soará, non? A Mercedes Peón tamén boa cantante. Imos escutar agora, nada, un cacho da canción de Suso Souto e con isto xa acabamos. Con esta canción de Diplomáticos, vamos a acabar. Gracias.